Unha renda o 2-0 que non é suficiente, o técnico branquiazul ten claro que non se poden fiar deste resultado nun partido rodeado de múltiples aspectos. O Cieza xoga na casa, a calor que vai facer en Murcia, e o partido decisivo, os nervios. Para Freddy, a consigna é marcar e utilizar o resultado de San Lázaro para xogar con máis comodidade que non confianza. Si nosotros estamos hablando de un resultado peligroso, ¿qué dirán los demás? Lógicamente no es un resultado definitivo, eso sí que es cierto, pero oye, es un resultado cómodo, ¿eh? Cualquiera firmaríamos un partido en casa a ganar y no encajar. Entonces, bueno, un 2-0 creo que es un resultado bueno para ir a un partido de vuelta. El objetivo es ir a Lille a marcar. Si no marcamos, seguramente pasaremos mal. Sorprenderme gratamente en cuanto a que un equipo que está en un nuevo ascenso, pues fue un rival que non veo encerrarse, foi un rival que veo a xogar o fútbol, a xogar e a deixar xogar. Dicía o adestrador que está a ser unha semana longa, que están desexando que chegue o domingo, e así o viven tamén os xogadores. Sempre con ganas, non? Quizás hai un nivel de activación máis alto do normal, pero con ganas e sabendo da importancia de que ten este partido, e desde aí, desde a calma, desde os hábitos que cada un normal, sin ter que cambiar nada, eu creo que afrontase como un partido importante, pero que a mesma rutina de sempre. De momento está sendo moi positiva, as cousas están salindo ben, bueno, falta rematar o domingo o partido decisivo, espero que remate as cousas ben. Sería para min un éxito máis nunha promoción que bueno, xa tuve noutra época que compostela de promoción de segunda B a segunda A, bueno, a ver se corremos a mesma sorte daquela ascendimos, a ver se esta pode ser igual. Onte houbo foto de familia. O equipo terá xornada libre mañá e partirá o venres cara a Madrid, onde adestrarán pola tarde. Xa no sábado collerán camiño de Murcia, o domingo ás 7 da tarde no campo do Cieza. Estarán acompañados por un bo número de afeccionados compostelanistas.